na súa 10ª edición. Eu quería felicitar sobre todo as asociacións que fan posible, que traballan seguro que ao longo de todo o ano para que isto sea unha realidade, e tamén, por suposto, os concellos de Viana do Bolo e Vilariño de Conso, así como Inorde. A verdade é que cando existe colaboración institucional e cando esa colaboración institucional se achega tamén á iniciativa privada, pois podemos organizar e se poden poñer en marcha iniciativas como esta, unha iniciativa que, como decía Rosendo, se iniciaba hai 10 anos, quizás sin un futuro moi claro, pero agora mesmo pois é un dos principais acontecementos que se celebra na primavera na provincia de Ourense. Neste sentido, temos que falar do esforzo que fai o Inorde, co Instituto de Desenvolvemento Ourensán, co cal temos algunhas liñas de colaboración.